Das máis de 6.000 camas que ten o Servizo Galego de Saúde, 4.000 van ser preparadas para facer fronte ao pico do coronavirus. Serían necesarias 4.000 camas durante varios días, probablemente durante más de una semana, 4.000 camas destinadas exclusivamente a tratar la pandemia. El total de aforos del Servicio Gallego de Salud son de 6.200 camas, el total del Servicio Gallego de Salud en todos los hospitales comarcales y hospitales de las ciudades. 4.000 de esas camas necesitaríamos exclusivamente para tratar a pacientes con coronavirus. O presidente da Xunta anunciou tamén que dende hoxe todas as residencias privadas pasarán ser tuteladas baixo o seguimento das autoridades sanitarias. Ademais, vanse crear dúas residencias integradas para concentrar os usuarios que dean positivo. Para as provincias de Pontevedra e Ourense habilitouse como residencia integrada unha situada no concello de Baños de Molgas. Para as provincias da Coruña e Lugo, o centro escollido é a residencia Porta do Camiño en Santiago. En este caso, el gobierno gallego ha activado dos centros para concentrar el riesgo y para que se puedan tratar de una forma más medicalizada, de una forma más sanitaria, a todos los nuestros mayores que han dado positivo en el test y que por características sanitarias y por su historia clínica parece razonable llevarlos a estas residencias para que tengan un cuidado un poco más directo por responsables sanitarios. En Galicia contabilízanse 57 contaxiados dentro de residencias para a terceira idade. Feijóo advirte que haberá máis nos vindeiros días. Se producen contagios en las residencias de tercera edad y, sin duda, pues estos contagios irán aumentando en los próximos días, dado que hay riesgo, una vez detectado un contagio, de que se pueda expander. Feijóo indicou ademais que a Xunta está tratando polas súas vías de facerse con máis material sanitario a maiores do que vaia chegando do Estado. Nese sentido, pediulle ao Goberno Central que exerza máis presión no mercado mundial, que arestora ten unha enorme demanda.